Eu descubrino bastante tarde. Non era dos rapaces, cando estábamos estudando, que pensaban en montar unha empresa. Eu accedí ao mercado laboral e despois de estar no mercado laboral sí que me surdiu esa pequena, non sei, necesidade de crear algo novo, non? Emprendín ademais cunha agencia de publicidade, que había moitas nese intre, pero sí que buscamos a especialización. Unha especialización moi definida no marketing online, pero tamén no servizo ao cliente. Eu creo que é un pouco as dúas vertentes da nosa agencia. Pero a verdade é que a necesidade surdiu xa cando estaba no mercado laboral. Eu creo que atreverse a sair da zona de confort. Non creo que teñamos nen maiores cualidades nen peores que outras persoas. Simplemente que estamos habituados a unha zona de confort e custa salir. Eso é unha realidade. Pero aporta moitísimas outras cousas, por tanto eu sempre animo a que se alguén senta a necesidade de emprender, que emprenda, que probe, polo menos que vexa se é capaz de levar o seu proxecto a cabo. Bueno, creo que os galegos sempre supemos adaptarnos ás diferentes necesidades. Eu lembro meus avós que, ainda que non foron emprendedores, sí que saíron dun pobo de Ourense hacia Alemanha sen coñecer nin o idioma, sen saber o que lle esperaba, non? Esos son verdadeiros emprendedores tamén. Por lo tanto, os galegos sempre levamos esa forma de ser, de acostumarnos a diferentes situacións e a levar proxectos adiante. Unha clase de outros. Eu teño unha agencia de publicidade orientada a marketing online e a campañas de publicidades normais. Temos todo tipo de clientes, grandes a clientes moi pequenos que nos permiten probar cousas diferentes. Eu creo que as orixes sempre son duras. Ao final, traballo. Pero sí que a verdade é que eu sempre lle digo a xente que emprende que cando empeza a xirar esa roda de empezar a conseguir os primeiros clientes, cando empeza a xirar, pois todo vai collendo velocidade e o proxecto desenrolase moitísimo máis rápido do que un pensa, é moito máis fácil do que un pensa. Pois eu sempre conto a mesma historia, o que un día no coche xa tiñamos a idea montada, sabíamos o que íbamos facer, pero faltaba dar ese paso adiante, non? E perder o medo. E chegar ese día que dis, teño que dar o paso, eu nese intre incluso estaba traballando, con un traballo normal, estable, pois tens que dar o paso, sair da zona esa que falábamos antes, da zona de confort, e atreverte a probar algo que outra cosa non terá, pero ilusión moitísima. Creo que estamos nunha etapa boa, nunha etapa onde temos clientes moi fidelizados, onde facemos campañas que nos apetecen e que nos apetecen probar cousas novas, e sobre todo creo que creando traballo, que para mí é unha cousa moi importante, que o noso proxecto non fora un proxecto de autoemprego, sino que fora un proxecto que fora máis alá e que creáramos riqueza no noso entorno, que onde temos os nosos clientes, que tamén é unha parte moi importante. Devolver á sociedade iso que tamén che dá. Traballo. Eu creo que non hai outra clave. Un emprendedor traballa moitísimo, dedica moitísimas horas ao seu proxecto, hai veces que se ve recompensado, outras veces non é posible, pero a maioría das veces vese recompensado. Eu creo que o galego achéganos un poquinho máis aos clientes. Neste mundo global estamos acostumados a que empresas de fora cheguen a prestar servizos aquí na nosa terra, e que ti chegas a un cliente falando galego, dende logo crea un vínculo de unión que é moi difícil crear con clientes de fora. Pois eu creo que creatividade, porque non só ao final o que vendemos son campañas, pero ten que haber un componente creativo para que poden resultar e que sexan interesantes. Por tanto, creo que a palabra que define o noso traballo é creatividade diariamente. Unha expresión non é doado no mundo do marketing, pero eu creo que falta estrategia. Non sempre que planteamos unha campaña sempre intentamos mellorala, e sempre a expresión é falta estrategia, marquemos outra estrategia diferente a ver que resultados dá. Eu quero decir que somos galegos, xa lle aporta un plus como creatividade e como bo traballo. É curioso, cando ti vas afora a vender o teu traballo, dis que ves de Galicia,
sempre existe como un vínculo especial que te abren as portas e que un agarimo especial hacia o noso povo e hacia a nosa lingua. Eu creo que é moi curioso o tema de ir fora dicindo que eres galego. No sector do marketing e a publicidade, que casi todos os termos son en inglés e que parece que non hai termos en galego para nomearlos, sí que é verdade que nos últimos anos hai unha tendencia a volver a orixe e volver a falar, contar as cousas como son un produto, unha segmentación e a mercadotecnia é a mercadotecnia. Eu creo que iso sempre é positivo, sobre todo para falar a mesma linguaxe cos teus clientes. Eu creo que agarimo, porque ao final no noso traballo hai creatividade, hai estrategia, pero que sempre hai un componente de agarimo, porque se non colles unha campaña publicitaria con agarimo, seguramente que os resultados non son bons. Por tanto, creo que a esencia do noso traballo e a palabra que podemos utilizar diariamente, que utilizamos sen querelo, é a palabra agarimo. Sen lugar a dúbida, eu vexo como son clientes cando saen ao exterior, pois normalmente sempre se empeza a internacionalizar naqueles países onde teñes un vínculo común, sobre todo a lingua, non? E obviamente nós temos mercados que compartimos, como pode ser Portugal e Brasil, que teñen un componente similar ao pode ser o galego, que nos permite abrir mercado en outras zonas que outra xente, outras rexións non poden. Por tanto, eu creo que é un valor engadido importante. Non entre o que cada día se dá máis valor as cousas do kilómetro cero, as cousas de proximidade. Cando ti vas ao supermercado, colles un litro de leite e ves que está etiquetado en galego, de logo indica moitas cousas. A primeira é a orixe, que está moi preto, e iso valorese. E despois, que comprando ese litro de leite están dando riqueza ao teu redor. Iso tamén creo que tamén é unha parte importante. Eu creo que é moi positivo e nós sempre animamos os nosos clientes que o etiquetado e a publicidade se faga en galego porque é unha parte importante.